Traballamos con unha previsión, coa previsión de facer o traslado completo dende o Hospital Xeral de Vigo a este novo Hospital Público de Vigo nun período que oscilará entre 12 e 15 semanas como máximo. É unha operación, sin ninguna dúbida, complexa, é unha operación difícil desde o punto de vista logístico e estou convencido que os profesionais, a xerencia do Complexo Hospitalario de Vigo estará á altura das circunstancias. Con que obxectivo? Con que entre a funcionar o hospital completo no verán do ano 2015. Por tanto, temos que sincronizar o remate das obras, o equipamento necesario para instalalo, o traslado dos pacientes e, por suposto, dos profesionais e a entrada en funcionamento completo deste novo hospital público en verao do ano 2015. E les decía que este hospital vai a buscar ter a mellor tecnoloxía diagnóstica, a mellor tecnoloxía terapéutica, a mellor tecnoloxía que existe. Dos 32 quirófanos, os primeiros quirófanos desta área sanitaria, que quedan totalmente integrados con tecnoloxía 3D, estarán neste hospital. Por lo tanto, vamos a buscar poder realizar máis intervencións cirúrxicas de maior complexidade, poder facelas con menores técnicas invasivas para o paciente, buscar unha recuperación en consecuencia máis doada do paciente e, sobre todo, unha maior seguridade diagnóstica. Edificios donde la luz natural